Supoño que moitos de vós xa coñecedes os fangames, mas para quen non, estes son xogos feitos por fans que se ambientan no universo de algunha franquía xa existente. Pois ben, sempre considerei que tiña un problema con eles. Por máis que xogaba atributos moi ben valorados das miñas franquías favoritas, sentía que algo faltaba. Non me malinterpretedes, crear un xogo tributo a unha das túas IPs favoritas pareceme das formas máis bonitas que hai de crear conteúdo sobre ela. Non menosprecio para nada o seu traballo. Mas na miña experiencia o que encontrei na maioría dos casos que vin foron xogos con moitos erros de programación que causaban bugs frustrantes e algúns cunha historia pobre. Penso que moitos creadores de fangames simplemente creaban un xogo cheo de tropos que buscaba o fan promedio ou que acababa xeralmente nunha historia medio edgy que pretendía ser adulta, mas con ser profundidade real, e máis ben pouca originalidade. Aínda que tiña visto moitas persoas argumentar e defender solidamente o contrario, na miña opinión, as historias dos fangames son bastante máis pobres que as dos xogos oficiais, mas realmente isto é normal. Tomemos por exemplo Pokémon. Sería moi extraño que unha historia creada por unha ou dúas persoas que ademais se dedican aos outros aspectos do xogo fosen capaces de escribir unha trama que supere a dun departamento específico para esa parte concreta, que ademais dedican como mínimo un ano para desenvolvelo. Para min, a fórmula ideal dun fangame é na que, en vez de crear unha historia de cero, é a que tira do fío de algunha trama xa existente no lore real e a expande. Isto fai que a metade da escritura estea xa feita, o que non só facilita o traballo de quen crea, senón que tamén axuda o entendemento por parte de quen xoga, porque xa temos vínculos formados con esas personaxes que son empregadas, mentres que ao mesmo tempo se pode tomar a liberdade de facer outras novas. Así, o fandom pode cubrir baldeiros narrativos existentes e tomar os feitos acontecidos como un semicánone, por así dicirlo. Outro tratamento semellante sería o de colocar as personaxes existentes nun universo no que as cousas non sucedesen como fan na liña principal, recurso que incluso se ve emprejado moitas veces polas propias produtoras orixinais, pois este permítenos reescribir historias e sacar outras caras das personaxes que xa coñecemos. Hoxe quero vos presentar aquí os meus dous fangames favoritos, os dous de dúas das miñas franquías favoritas como son Pokémon e Inazuma Eleven. Ambos os dous cumpren con estes conceptos que explican anteriormente. O primeiro destes é Pokémon Team Rocket Edition, un hack ROM de Pokémon Fire Red. Este é un xogo que nos poñe nunha premisa xa pensada noutros fangames anteriores, ser un membro do Team Rocket, que vai escalando de posición desde que é un simple recruta. Mas este é, sen dúbida, diferente a calquer outro. Pokémon Team Rocket Edition revive todas as aventuras dos xogos orixinais de Pokémon Fire Red desde a perspectiva do Team Rocket con unha coherencia sublime para non modificar absolutamente nada da aventura que vivimos no Pokémon Fire Red original. Ao mesmo tempo, a súa historia integra un monte de teorías que toda persoa que leve un tempo dentro do fandom de Pokémon coñecerá. Este foi o aspecto que máis me sorprendiu, porque nada parece demasiado forzado e constantemente xera en ti esa sensación de revivir as historias que vías no YouTube fai anos sobre Pokémon. E non só eso, o xogo conta con mecánicas propias integradas como Pokémon vinculados únicos, é dicir, lejados aos seus treinadores, como sería o Ash Greninja. A maiores, o xogo ten un postgame enorme, mas hei de dicir que esa parte sí que foi a que menos me atraíu. Aí a trama así se deslija do cánone para entrar no terreo das fantasías de poder infinito que estamos máis acostumados nos fangames, mas para quen lle guste, está aí. O xogo está desenvolto por Dragon's Den e encontrase disponível en inglés e en castellano. Está ligazón para descarga nos dous idiomas na descrición. O outro xogo do que vos quería falar é dunha franquía menos popular, mas das miñas favoritas tamén. Este hack room é especial, porque podemos dicir que o primeiro proxecto fan de Inazuma Eleven que crea unha historia propia conclusa, xa que en Inazuma Eleven os proxectos costumaban a ficar estancados ou son moi pouco ambiciosos, e para ser o primeiro está demasiado ben feito. O xogo narranos as aventuras de instituto de David Evans, o avó de Mark Evans, protagonista do primeiro xogo. Como no caso anterior, este xogo fabrica a súa propia historia, a vez que a conxuga con certa continuidade do que xa se sabe a través do material oficial. Diría que este é o seu punto máis forte, como é capaz de recoller aqueles detalles que pasan máis desapercibidos para integralos na súa historia e do que só se darán conta os fans máis achegades. Mas, aínda que non sexas podes desfrutar do seu modo historia de forma normal. Para a pouca experiencia comunitaria que existe no ROM hacking de Inazuma Eleven, tamén é moi sorprendente a cantidade de super técnicas e personaxes orixinais que inclúe. O xogo está desenvolvido por Adri Silver e tedes a ligazón ao parche oficial na descripción. Mas eses foron só os meus fangames favoritos, así que agora é o teu turno. Cóntame, cales son os teus xogos feitos por fans favoritos? Estaría encantado de lelos e de xogalos, así que, por favor, compárteos connosco nos comentarios.